A Unión Europea continúa presionando a España para aumentar o gasto en defensa. En concreto, a suba exixida de Bruxelas ronda os 24.000 millóns ata o 2029, unha medida que xera diversidade de opinións no seo do goberno e nas rúas. A guerra na Ucraína e as negociacións entre Rusia e os Estados Unidos continúan no punto de mira da Unión Europea. Dende Bruxelas seguen exixindo a España e demais países da eurozona o aumento do gasto en defensa, algo que está xerando diversidade de opinións ata no goberno español. Os membros do Partido Sumar no Executivo abogan por non seguir as políticas comunitarias e mesmo a saída da OTAN, mentres que dende a oposición presionan ao goberno para seguir as exixencias da Unión. Os temerosos dunha posible escalada do conflito en Ucraína e a expansión ao resto do continente piden invertir máis en defensa. Eu penso que temos que ir ca Unión Europea. Se hai que aumentalo, porque o que non podemos é deixarnos pisar nin por Trump, nin por Putin. Ao final, que vamos a deixarnos comer? Se empiezan por Ucrania, empezarán máis abaixo e chegan a España enseguida. Todo lo que sea bueno para el país, pues oye, si esa es la medida que necesaria, digamos, pues todo lo que sea bueno e sume, pues adelante. Pola contra, hai tamén quen pide maior autonomía aos países da Unión Europea e menor dependencia de Bruxelas. A mí pareceme mal, pareceme fatal. Iso pareceme fatal, porque todo é en España, todo a pagar en España. Tiñan que mirar cada un no seu país. Temos que mirar cada un polo seu. Esa é a miña opinión. Tamén, certo, é que estamos en unha situación complicada despois del COVID, entonces pues tamén estaría bien mirar por nuestros intereses. Queda aínda moito camiño por andar en Europa para saber como rematarán as negociacións entre Vladimir Putin e Donald Trump ou a posible resposta de Zelensky. O que parece certo é que a Unión Europea seguirá presionando aos Estados membros para invertir en defensa. Por iso, en Bruxelas resoa a mesma frase. Para eso somos a Unión Europea.